Benvidos ás curiosidades da lingua galega. Hoxe empezaremos a falar dos apelidos, esas marcas de fábrica que nós levamos toda a vida. Nos apelidos, como nos códigos de barras dos produtos que mercamos, vai un mundo de información. Os apelidos, a máis de vincularnos coa nosa familia, defínennos como colectividade. Iso comprobámolo facilmente se miramos unha guía de teléfonos de calquera provincia galega. E son o produto da nosa historia. Neles atopamos formas prerromanas, de orixe celta, ou aínda máis antigas, como Brito, Coira, Camba, Osorio ou Ozores, Airas, Abalo, Naia, Ares, Cadaval, Bañobre. Outros son de orixe ibérica: García, Guterre, Ónega, Evasca, Vázquez, Ximénez. Cando os romanos impuxeron a súa lingua, que despois daría lugar á galega, moitos deles desapareceron e incorporaron novas formas, como Xaneiro, Márquez, López, Fiz, Silvestre ou Vidal. Pero coa chegada dos xermánicos houbo unha revolución onomástica. Durante os séculos VI e X, os nomes de orixe xermánica foron popularizándose ata convertérense en maioritarios. Daí veñen os actuais apelidos Rodríguez, Fernández, González, que son hoxe os máis frecuentes en Galicia, e máis Álvarez, Gómez, Afonso, Freud, Bermúdez e moitos outros. Falado! Hai tantos anos que ir a Madrid era unha aventura, non digo nada ir a París, aquilo era como se fora ao espacio ao volver, non? Pero mesmo a Madrid era unha aventura. Entón un rapaz que non fora nunca a Madrid e no conservatorio todos da capital eu cheguei, non sei, en un momento determinado estábamos no conservatorio tal que se me caeron unhas moedas ao chan e dixen, oi que se me cae un patacón e botáronse a rir do patacón, non sabían que era o patacón, tuve que explicar o que era un patacón e nese momento eu sentín así certa vergoña de, pero que cousa. Os rapaces de hoy pois contestan de outra maneira porque teñen outro sentimento de galeguidade, de orgullo. A reacción miña non a teño hoxe unha neta miña en Madrid. Non se sinta así tan disminuída como me sentín eu naquel momento do patacón que se me caeu, sí. Está entre o martes e o xoves. O mércores. É un vehículo de motor con 4 rodas. Coche. O pai de mamá ou de papá, quen é? Avó. Pues como sabes? Os apelidos tamén aparecen nos ditos. En Tomiño, os fillos naturais chamanlles fillos sen o primeiro apelido. E cando nunha familia estamos criticando con excesiva insistencia e frecuencia unha persoa, sempre aparece unha avoa que nos di cariñosamente: moito lle gastade o apelido. Por hoxe quedamos así.